Bueno, bo día a todas e a todos, gracias por estar aquí nesta roda de prensa que como presidente do club pois teño a intención de facer un pouco para poñernos ao día de como está arrancando todo, unha vez que foron estas últimas semanas de moito movimento de xente que está saindo e entrando no club para poñernos un pouquiño ao día e entre outras cousas para aquelo polo que vou empezar, que é a campaña de socios e socias desta temporada xa que empeza, non? Da 25-26. Empezamos a campaña co eslogan Camiña con nós. Eu penso que é moi apropiado porque nós esta directiva que levamos aquí, esta xa vai ser a quinta ou a sexta temporada. E nós é un sentido amplio de equipo, de xente que sinte a Club Deportivo Arenteiro e que sigue precisando de todos aqueles que o queiran acompañar. Entonces, neste sentido, pois o eslogan Camiña con nós é un chamamento pois a toda a veciñanza da nosa bisbarra para que non se olviden do difícil que foi chegar hasta aquí e dos pasos que estamos intentando dar para continuar aquí, non? Entonces animamos a toda a xente a que camiñe con nós. Nós, nese sentido, o que facemos referido pois aos precios das altas de socios, dicir, a modo global, ahora entrarei no detalle de cada unha delas, pero que mantemos os precios da temporada anterior, si ben é certo que teremos un novo concepto que é algo que se nos viña requirindo por certos socios, que é o tema de reserva de asiento. Vale? Hai moita xente durante a tempada que como son partidos que se fan a horas moi distintas, o mellor non han organizado ben o traballo ou as salidas e entradas dos eventos que poidan ter na familia neses traballos, é que poidan ter o seu sitio reservado nun estadio como Espiñedo, nun estadio no que non está numerados os asientos e articularemos a fórmula, non? De entrada os precios, inda que son iguales co ano pasado, vámoslo dicir, non? En tribuna, que é a grada que está coberta e con asientos, a renovación será 200 euros para os adultos e a renovación para a xente xoven 90 euros. Se son socios novos, o carné son 220 euros para xente adulta e para o xoven 100. Calquera dos dous, en caso de querer asento reservado, é un incremento de 50 euros para toda a temporada. Por 50 euros, pois pode ter o seu sitio reservado, co seu número de socio, no sitio que el veña sendo habitual que se sente. Buscaremos o mecanismo para antes do primeiro partido de Liga, vernos aquí e dicir, eu sempre me sento aquí, quero seguir sentándome aquí. Pois aí te vas a sentar, non vai haber problema ningún, vai estar o teu asiento marcado. Para os fondos, para o resto dos fondos, a renovación son 150 euros adulto, 30 o xoven, e os novos son 160 adulto e 40 o xoven. Temos a maiores o carné arenteirista, que sigue sendo de 80 euros, que a diferencia de que este ano llevamos dar acceso a 2 partidos por determinar, que se irán vendo, o mellor é un partido por cada unha das voltas, ou en función do avance da temporada. Todos os socios, como ano pasado, terán descontos na tenda oficial de Club Deportivo Arenteiro en todos os produtos que se teñen ali á venta. O prazo vai arrancar o 19 de julio ata o 31 de agosto. Do 19 de xullo ao 31 de agosto. Non obstante, a partir do martes 15, quen queira facer reserva do carné para despois telo máis fácil de executar e demais, pode pasar pola tienda física na calle do Centro aquí en Carballiño e facelo ali e despois xa simplemente se poñen en contacto con el e mandan o carné e punto. Vamos habilitar tamén que se poida pagar de forma fraccionada o carné. En función da necesidade do socio, se poida facer un fraccionamento
do mesmo. Co cual, bueno, estamos a falar de que o Club Deportivo Arenteiro anima aos socios do ano pasado e a novos socios a que sigan colaborando co club. A aportación que se fai por medio de socios non alcanza un porcentaxe moi alto do que pode ser un orzamento do club, pero o que sí é certo é que esa masa social fai falta e facemos un chamamento a que se sigan animando a participar de Club Deportivo Arenteiro pois a través do seu carné de abonado. Noutro orden de cousas, falar un pouquiño da estrutura do club, como queda actualmente, porque claro, estáse vendo que entra xente, bueno, pois un pouquiño comentar esta situación. A parte do presidente e a directiva, onde na vindeira semana se farán algunhas pequenas modificacións, temos que xa o podechedes conocer vos os medios de comunicación, o director de operacións, a Germán Romo, que é unha persona con amplia traxectoria no mundo do fútbol, que recae agora en Club Deportivo Arenteiro e que levará todo o que é relacionado pois co día a día do club en canto a relación con patrocinadores, búsqueda de novos patrocinios, todo o necesario en comunicación, todo o que é a organización de viaxes, bueno, o día a día, non? Quero dicir, vai ser a persoa que este todo o seu tempo a full en Club Deportivo Arenteiro en canto pois a que todo sexa máis armónico e que poida haber unha relación fluida entre o club e a afición, entre o club e os medios de comunicación e entre clubs, e entre club e outros equipos da competición. Pasamos despois á dirección deportiva, que xa coñecedes a Joan Lima Farias, que entre eles incorporou xa como míster, como primeiro entrenador a Jesús Arribas, que ao mesmo tempo ahora entre os dous estáse por concretar o pack completo de corpo técnico, como segundo entrenador, asistente, analista e demais, non? Como preparador físico, sabemos que o preparador físico Nico que nos abandonou para ir ao fútbol profesional, e contaremos con Jandro Novoa, que é unha persoa tamén con amplia experiencia no mundo do fútbol xa e que coñece tamén esta categoría. Como fisio sigue Javier González, que terás tamén algún reforzo a maiores durante a temporada, e como delegado sigue pois Checho. Referido a plantilla temos a estimación de que para o primeiro partido oficial, que será o partido da Copa Federación que se desenrola contra o Barbadás, non sei agora a fecha, creo que era polo 8 de agosto, máis ou menos, pois a idea é contar polo menos con 18 xogadores xa para poder facer esa convocatoria. Temos a esperanza, porque Club Deportivo Arenteiro a temática é a mesma, sempre é un mercado de radeira hora, tamén para poder confeccionar a plantilla, poder chegar pois ao primeiro partido de Liga xa cunha plantilla de entre 21 e 22, 23 xogadores, vale? Co cual, eso é como está ortellado. Se volvemos á organización do clube, temos despois o que é a base, que sigue baixo a coordinación de Manuel Cid. Bueno, decir que Germán contará, entre outros, pois co apoio para redes e certos aspectos de comunicación con Ito, que xa conoce tamén esta casa. Sabedes que Marta deixou o club por outro proxecto moito máis ambicioso, é o que ten Club Deportivo Arenteiro, que é a lanzadeira para non solamente para futbolistas e entrenadores, senón para moita máis xente. E volvemos agora pois ao que é a base, vale? Que baixo a coordinación de Manuel Cid incorpórase como dirección de métodos Adrián Padrón, coñecedor desta casa, e que queremos lle dar con isto máis contenido de formación tanto a xogadores como incluso técnicos. Bueno, pois teremos varios alicientes esta
tempada para que as familias deses rapaces que siguen querendo xogar baixo o nome de Club Deportivo Arenteiro se sintan motivados para vestir a camiseta do noso club, non? Respecto dos equipos da base, salimos co equipo femenino na primeira división galega como a máxima representación do fútbol femenino da nosa provincia. Salimos tamén co Promesas, aínda que unha categoría inferior a do ano anterior. Se o ano pasado fomos capaces de facer un prebenxamín, 2 equipos de benxamín, 2 equipos de alevíns, 2 equipos de infantil, un xogando en galega, 3 equipos de cadetes, un xogando en galega e 2 xuveniles, a intención é que alo menos estes equipos poidan volver a salir. Eso é un poquinho a estrutura como está neste momento, que, como vedes, quedan certos huecos por cubrir, pero que seguramente nos vindeiros días darase por finalizada. A pretemporada comenzará o 16 de xullo, cos exámenes médicos, os exámenes físicos de todos os componentes, e empezarán as sesións de entrenamento. Estamos pendentes a estas horas aínda de poder ver a utilización do campo de Barbantes como do campo incluso de Leiro. Estamos mirando para poder utilizar algún destes campos de erva natural que son os que temos máis próximos na nosa zona, vale? Pendientes de concretar esa cuestión. Hai a previsión da convocatoria da Asamblea Xeral de Socios, toda vez que temos aberto o plazo de novos socios para a temporada entre o 19 de julio e o 31 de agosto, procuraremos cos novos socios facer a asamblea desta temporada, vale? Para que sexan os socios da temporada actual os que teñan acceso a asamblea que nos vai levar que vai marcar o camiño do que vai ser esta nova temporada. Por outro lado, informarvos tamén que se siguen dando pasos pequenos, pero se siguen dando pasos nos novos proxectos do cual Club Deportivo Arenteiro participa como parte interesada, pero que os pilota o Concello de Ourense, que é a posible ampliación da Espiñedo ou o posible campo de fútbol novo na Uceira. No campo de fútbol novo da Uceira, a parcela xa está con uso dotacional, con superficie suficiente para albergar un campo de fútbol, e no campo de titularidade municipal, e aquí para ampliación de Espiñedo, xa ven de pasar o primeiro expediente medioambiental, o proxecto que se ten que facer para esa modificación urbanística nos terreos colindantes, que nos permitiría facer unha grada nova no lado da lá e unha zona de aparcamentos na parte traseira. Eso que é un procedemento máis largo, pero que sigue dando os seus pasos. Isto será, vos seguro, a partir do mes de setembro, de posibles reunións para que o Concello do Carballiño teña ben dar pasos máis definitivos, concretar proxectos e a búsqueda desa financiación. O Club Deportivo Arenteiro sigue pendiente destas infraestructuras que son fundamentais para o seu crecemento, para poder ter unhas instalacións deportivas acordes xa non solamente á categoría na que está o club, sino acordes á categoría do noso pobo do Carballiño. Esperemos que máis pronto que tarde se poida ver factible calquera destas operacións ou incluso as dúas, non? En ese sentido, penso non quedarme con nada, simplemente quedo a vosa disposición para calqueira aclaración, incidir nas gracias, porque entendo que esta comparecencia tiña que facerse un poquinho, porque estamos xa a vísperas de iniciar a pretemporada, estamos rematando todos os pasos necesarios para a inscrición do clube, que quero poñer en valor, que non é unha cuestión fácil, que salir a competir nesta categoría ten uns requisitos económicos e técnicos importantes, e que, unha vez máis estaremos aí e intentaremos
ter todo a punto pois para poder salir a competir en condicións. Algunha cuestión? Hablamos en el tema de los socios, decías adultos y jóvenes, ¿no? Sí. Los jóvenes, ¿quieres menores de 18 años? Teníamos el corte en 16, me parece, en 16 anos. Menores de 16 Sí, 16 anos. Tal cual o ano pasado, pero estaba creo que en 16 anos. Mira, entendo que a Asamblea Ordinaria ainda tedes sin pechar a temporada. Como si, vamos a ver, a temporada económicamente remata o 30 de xuño, o sea, xa rematou, está xa ora ca declaración do derradeiro trimestre, as contas están na asesoría, e, lóxicamente, agora sí que xa temos feita a contabilidade dende o 1 de xullo do ano 24 ata o 30 de xuño do ano 25, que é a temporada, non? Entonces, nesa asamblea sí xa poderemos dar conta do resultado económico que quero dicir que gracias á aportación única e exclusivamente dunha persoa, vale, podemos decir que imos a cerrar. Ora neste intre temos unhas débadas que aínda a Federación ten co clube, porque aínda non pagou todos os dereitos federativos dos dereitos audiovisuales e algún par de facturas que falta por algún outro concepto en canto a outros acordos que temos con eles, que con eses cobros nós podemos decir que a única débeda que vai ter o club con alguén vai ser xusto que a persoa que nos está aportando cartos, ca intención de transformar eses cartos en accións na sociedade que se cree, vale? Entonces, bueno, nese sentido, pois esa é a realidade do clube. A realidade do clube é que xente allea a Carballiño, xente do mundo do fútbol, entende que Club Deportivo Arenteiro é un equipo que pode ter unha proxección importante nesta categoría e que o está apoiando. En ese sentido, pois nós non temos máis que facer palabras de agradecemento e que seguiremos nesta línea de colaboración. A familia arriba. Bueno, a familia, as familias son moi amplias. Aquí quen está é Alejandro Arribas con Club Deportivo Arenteiro. Eu digo un poquinho polas noticias que vedes estes días de que si o Cartagena e tal. Bueno, que visión nos ten que dar deso? Que a Club Deportivo Arenteiro está axudando xente de fútbol, vale? E que ben é certo que Pedro Arribas está, polo que trascende nos medios de comunicación, salelle unha operación do que é Alejandro Arribas, vale? Pois porque queremos que a transición que se vai a facer de clube á Sociedade Anónima Deportiva sexa lóxicamente tutelada por aqueles que tamén están poñendo pois recursos económicos ao clube. Paréceme algo lóxico e sensato, vamos. Vai cumprindo prazos, o tema falabas de final de ano. Vamos a ver, ahora estas contas que se finalizan ahora serán as que se teñen que presentar ao Consello Superior de Deportes, que a auditoría terémola, calculo, pois eu que sei, xa facemos ahora pois en outubro, o mellor está feita, e a partir de aí eso lánzase ao Consello Superior de Deportes, e o que o Consello Superior de Deportes considere, pero calculemos eso, efectivamente, que eu calculo que entre decembro ou marzo podería estar feito, e como moito ao longo desta temporada. Gemiro, referente, se entendí mal, referente aos socios, tribunas son 200, pero que queira asiento son 50. A maiores, eso é. O sea, serían 250. Exactamente, nós o que non podemos é asumir que... Quero dicir, temos que apoiar o club. E nós estamos para facilitar necesidades que poidan ter os socios. Pero eso vai tamén supoñer unha gestión,
parece unha tontería, pero o ter que estar pendiente de que o seu asiento que non este ocupado por nadie. Vai haber algunha que outra disputa, porque a xente non o entenderá. Pero bueno, eu invito a todo o mundo, por nós, ojalá todos os socios de tribuna teñan a habilidade, porque eu penso que por 50 euros que che sale a menos de, non sei, de 5 euros por partidos, ter o teu sitio e non ter que vir correndo, que eu vexo xente que están aí esperando a veces chovendo porque queren ese sitio concreto. Pues estamos falando de 50 euros por temporada, que poden vir tranquilos, co café tomado ou co traballo rematado e sentarse no seu espacio. Volviendo un poco al tema que hablabas con Luis, entiendo entonces que en el tema de los inversores, Alejandro Rivas es el inversor del Arenteiro. Eso es. Rivas es el inversor. Pedro, yo entiendo que es el que yo respondo por... Un grupo inversor encabezado por Pedro Rivas. Exactamente. Entiendo que son inversores diferentes, empresas diferentes. Aquí quien está es Alejandro, exactamente, que son familias, sí. Sí, bueno, bien. Pero... ¿Alguna outra cuestión? Con cantos socios pechastes? Ahora mismo non sei a cifra, pero en torno a... quédate máis menos, 1100 ao millor, máis menos, Algún objetivo por este ano? Home, polo menos que sean os mesmos. Polo menos que sean os mesmos, pero... Volvo a decir, a xente que poña en valor onde estamos. Vale? E eu penso que eso é algo que podendo ser, invítevos a que trasladedes. Que poñen en valor onde estamos. Que poñen en valor que aquí vai vir o Tenerife. Que poñen en valor que aquí vamos ter ao filial do Real Madrid. Que poñen en valor que seguimos competindo con grandes ciudades. Que poñen en valor que isto é algo que temos que facer entre toda a veciñanza de Carballiño. Que isto é bo para todos. Isto é bo para a hostelería. Isto é bo para o Concello porque dá unha proxecta o nome do Carballiño en todo o territorio. Xuntémonos, camiñemos xuntos, como di o eslogan, non? Invitamos a xente a que camiñe con nós. Que non se deixen levar porque isto é normal. Que vai ser a terceira temporada e isto é normal. Eu quero que se xunten aqueles que todos os anos din bueno, este ano descendemos, con aqueles que din bueno, pois a ver onde chegamos. Pois que se xunten todos aquí en Espiñedo, que fagan o carné de socio, que se trata tamén de colaborar. E aparte de colaborar é vir a Espiñedo e ver o fútbol. Eu penso que levamos 5 anos, esta vai ser xa a sexta temporada. Estamos acostumbrados a éxitos, xa nos empezamos a acostumbrar a sustos como os que tuvemos o ano pasado, pero tanto nos sustos como nas alegrías isto é un proxecto que ten que ser dun pobo. Sigo dicindo tamén o que dixen na anterior comparecencia que tuven ante todos vós, que somos un club que estamos aberto a calqueira persoa que queira colaborar co club, que non nos pechamos a nadie. Lóxicamente, sempre que se veña ca intención de traballar, de arrimar o ombreiro e facer desto, pois, canto máis grande e poderoso mellor. En cuanto a los partidos amistosos, entiendo que los que anunciasteis son los que están cerrados. Sí. Un poco también, dependiendo de la Copa Federación. A Copa Federación, claro, estamos un pouco pendiente de todas esas situacións, pero bueno, eso é o de todos os anos. A Copa Federación gustanos xugala, quedounos o recordo de cando a tuvemos que xugar, o ano pasado patinamos no primeiro partido, pero bueno, non deixa de ser tamén partidos que te valen de preparación para a propia pretemporada, de onde chegas, e se non, pois bueno, a seguir. Me refiero que si se va pasando, no habría amistosos y no se buscaría... Efectivo, ou a maneira de compaxinar en huecos, porque a Copa Federación tamén te dá horquillas entre días pois para poder xogar. Alguna outra cuestión? Pois moitas gracias.